Jesús ou razas, do capítulo 3. Na miña idea, a literatura constitúe simplemente un xeito de retrasar a dor, un calmante para desalentados. En tempos vía unha droga, e o diálogo con unha droga. A súa función era profiláctica, e eu, un desenganado. Agora vexoa como unha medicina da que non podo prescindir. Repítome que teño que obedecer ao médico, que é unha obriga, pero sei que se converte en un vicio. De cativo, finxía resfriados e dores de cabeza para que con codeína. Non sería unha droga, pero era máis que unha medicina. Sou lila estasiadome, e o describir igual. Sei que non teño talento literario ningún, ni nacín para iso, ni que morrer artista. Ni puta idea, vaya. Entre a barafunda mediática e os aplausos apertóns de mans, atordei uns días, pero en realidade o meu carácter soubo negociar esa treboada. Na novela que escribín, en realidade unha serie de relatos ensarillados para presentar o premio, limítome a contar anacos mal escollidos e remexidos a miña grotesca e indesesable vida del orcho. Traboqueime de cabo a rabo. Pensei que a xente quería heróis e historias felices, pero no mundo é máis merda da que algúns cheiramos, e a min beneficiame. A cada paso a reciclase de fracasados é máis complexa, máis inútil. A cada paso hai que desplazar os límites porque todo é máis liso e fracaso. Algúns anceian ese ceo mortal e, mentre non chega, vomitan polas esquinas. Eu agardo ese momento reclinado cun acio de uvas na man. Para min, escribir unha historia feliz e inventada sería tan inútil como escribir sobre as lendas de Samoa ou as matemáticas aplicadas á propulsión de foguetes interplanetarios. Por outra banda, o macabro e o lamentable dá moito de sí cando entre eles e nós existe unha múltiple barreira de protección, sexa a barreira das páxinas dun libro, a barreira da linguaxe, a da condición de conto ou todas elas xuntas.